Noia celebrará a primeira edición da Berberechiña, unha xornada reivindicativa e festiva que busca promover a inclusión e visibilizar o colectivo LGBTI. O campo da feira será o escenario da primeira festa da diversidade a Berberechiña, unha iniciativa impulsada polo Concello de Noia coa que se pretende dar visibilidade ao colectivo LGTBI e fomentar valores de respeto e inclusión. Temos unha programación moi variada e moi entretida. O obxectivo desta festa é visibilizar a un colectivo que está sufrindo neste momento agresións e problemas e xa é o momento de non peros. Eu estou de acordo, pero non hai peros. Temos que estar con eles ou non. Entonces queremos visibilizar esta festa é unha forma de levar a cabo un principio desde o noso Concello, claro. A programación arrancará ao mediodía coa lectura dun manifesto para a continuación dar paso á chamada Festa da Tortilla, unha proposta pensada para reunir a veciñanza nun ambiente festivo e participativo, acompañada por música en directo e sesión vermú. A programación empezará sobre as 12:20 da mañá, coa lectura do manifesto dunha persona moi conhecida en Noia como a Jerry, non? Que foi concelleiro tamén de Cultura e ademais unha persoa moi vinculada ao mundo da cultura do noso concello. Depois temos unha festa, que é a festa da tortilla, non? Que buscamos así un nombre un pouco retranqueiro, vale? Para chamar a toda a poboación a que participe e a que este tamén nesa sesión vermú que contará pois con un DJ. Xa pola tarde desenvolveranse distintas actividades para todos os públicos, entre elas un maribingo, obradoiros de baile tradicional, foliada e propostas dirixidas á infancia. A xornada rematará cunha sesión musical na que participarán Jerry Noia Jukebox, Monte da Pena e Hayden. Habrá actividades como un maribingo, obradoiros de foliada, tamén actividades para nenos e nenas e un obradoiro de baile tamén tradicional. E despois pola noite, sobre as 8 da tarde máis ou menos, volverá Jerry outra vez a tocar. Temos dous grupos que son moi coñecidos a nivel galego, que son Hayden e Monte da Pena. Ademais do carácter reivindicativo da cita, a organización quixo engadirlle tamén unha vertente solidaria. A recadación obtida durante a Festa da Tortilla destinarase íntegramente á Cruz Vermella. Dende o Concello destacan que esta celebración nace coa intención de ter continuidade no tempo e formar parte dun programa máis amplo de actividades relacionadas coa diversidade e a sensibilización social. Unha festa da diversidade, que é unha festa inclusiva e que pretende un pouco visibilizar a todo aquel colectivo LGTBIQ+, pois que teñan ese día de recoñecemento a unha sociedade pois que necesita avanzar moito máis neste sentido, non? Por parte do grupo de goberno, pois estamos encantados de levar a cabo este tipo de actividades que suman e que normalizan un ambiente que é importante que se visibilice e que non se volva a dar pasos atrás nesta cuestión. Unha xornada que combinará música, cultura e reivindicación para promover a diversidade e avanzar cara a unha sociedade máis inclusiva e respetuosa coa pluralidade.